Pode ser? Sí. Benvidos ao noso país, Grecia. No mesmo idioma que o francés, escríbese así e lese benvenuti, benvenuti, benvenuti a noso país. E no noso que o griego, escríbese así e lese tamén, e lese calos estrategióramos. Estamos moi contentos de teros aquí en Grecia. Imos contarnos cousas do noso país que nos parecen interesantes. Vós vindes aquí, de Francia, e agora atopámonos aquí, en Grecia. Grecia é un país da Unión Europea. Está ubicado entre Europa, Asia e África. Atenas é a capital de Grecia. Atenas é a cidade máis poboada do país. Comparten varias fronteiras terrestres. Albania ao noroeste, República de Macedonia e Bulgaria ao norte, Turquía ao noroeste. Está bañada polos seguintes mares: Mar Egeo ao este, Mar Jónico ao oeste e o Mar Mediterráneo ao sur. A bandeira está composta por 9 franxas horizontais de cor azul,
bebidas típicas gregas son o outro, que é unha bebida alcohólica que se sirve con aceitunas e queixo, o metaxá, que é un collar negro, a resina, que é un millo branco. Teñen unha gran variedade de viños de boa calidade grazas ás boas temperaturas mediterráneas. O raki, como se enche de anís, tamén teñen bons cafés e boas cervezas de marca Mitos, que sería como aquí a Estrella Galicia. Eu vou falar dos monumentos máis importantes de Grecia. Acrópolis de Atenas. A tribuna das Cariátides, temos ali na nosa porta. Está situada nun dos templos da Acrópolis. O Partenón de Atenas. Olimpia. É a cuna dos Xogos Olímpicos. Está situada na cidade de Olimpia. Como ben sabedes, cada 4 anos se celebran os Xogos Olímpicos. É o templo de Zeus. Meus compañeiros Lucas, Raúl, Joana e mais eu imos vos falar dos personaxes gregos máis relevantes. Os gregos crearon unha brillante cultura. Se lles considera o país da filosofía e os primeiros científicos. Concederon gran importancia á educación. En filosofía sobresaen Sócrates. Sócrates é un dos filósofos máis importantes de Grecia. Unha frase moi famosa de Sócrates é esta: yo solo sé que no sé nada. Outro filósofo importante é Platón. De tantas frases que ten, nós eliximos esta: el máis importante y principal negocio público es la buena educación de la juventud. E por último, temos Aristóteles. Unha frase que nos gustou moito de Aristóteles é esta: el sabio no dice nunca todo lo que piensa, pero siempre piensa todo lo que dice. Entre os matemáticos destacaron